Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández e falovos dende Jackson, no estado de Tennessee, aquí nos Estados Unidos de América, dando boa benvida a unha nova emisión en directo do Bar Celeste, unha emisión en directo que realmente vai ser unha celebración deste Celta que conseguiu unha vitoria importantísima, unha vitoria que, dende logo, eu non agardaba, pero que hai que celebrar porque gañar no Bernabéu é algo que non ocorre todas as tempadas. De feito, en Liga o Celta levaba case que 20 anos sen gañar no estadio do Real Madrid e aquí no Bar Celeste, cando hai que criticar, se critica, cando hai que celebrar, se celebra, e realmente este 0-2 do Real Club Celta de Vigo fronte ao Real Madrid hai que celebrarlo por moitísimas razóns que mesmo podemos dicir que van máis aló do resultado. E para comentar este encontro temos varios convidados hoxe aquí en directo en YouTube. Ao outro lado da liña cibernética xa está o meu amigo cofundador do Bar Celeste, Fernando Rodríguez Estévez, que ademais está de volta en Vigo, pero estivo no Bernabéu vivindo o partido en directo, Fernando. ¿Qué tal, Antón? Hicimos un viaje express y valió la pena, la verdad, porque iba sin ninguna esperanza y al final pues nos trajimos no solamente 3 puntos, sino digamos un renacer del espíritu y del juego de este equipo que había decaído en las últimas jornadas, con lo cual nos vinimos llenos de ilusión para el futuro y de 3 puntos que nos ponen donde es muy bueno estar, con 3 competiciones al frente, estar de décimos en la tabla, realmente da una tranquilidad para el resto de partidos que vienen, que hacía mucha falta. Lo que no pensaba yo es que se iba a conseguir esa tranquilidad en un estadio como el Bernabéu. Pero encantado de la vida y un saludo para todos los seguidores que están detrás nuestra en tantas plataformas como las que estamos. Pois sí, non o pensabas ti e non o pensaba tampouco nin os máis optimistas que o Celta podería sacar unha vitoria do estadio do Bernabéu e, alguén que penso que está en Madrid, normalmente está en Madrid, non sei se agora está en Madrid ou non, penso que sí, di que sí, e xa está a piques de entrar nesta emisión en directo. Levaba unhas semanas en poder pasar por aquí, pero o resultado de hoxe realmente mereceo. Martín González, que tal, Martín? Boas, que tal? Non son ventaxista, porque tiña pensado acudir igualmente, surdiume a oportunidade de poder ver este partido, os anteriores non puiden, excepto de Copa. E nada, que dicir, a verdade é que sí, bastante contento. Eu, pola miña idade, nunca vivira unha victoria no Bernabéu, tiña, creo que 9 anos, cando se produciu a última do Celta, e a verdade é que sí, bastante inesperado, coherente co que pasou no terreo de xogo, porque fomos superiores. Teño unhas verbas preparadas sobre todo o que aconteceu ao redor do clima mediático do partido, non sei se mellor gardalas pa despois, porque sí que, aparte de estar contento, produceme certo hastío toda a situación que rodea aos grandes, sobre todo en estas fechas, que parece que non se fala do Celta, que tan só se fala do Real Madrid, pero bueno... Non parece, Martín, é así. É así. Só se fala do Real Madrid, pero xa falaremos disto, só se fala dun Madrid que xogou mal, bla, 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 pero o xogo do Celta non importa, non se di nada, e agás algúns xornalistas serios, como por exemplo Miguel Quintana, que sí que fai a análise como hai que facer. Sí, pero nada, moi contento, esperemos que sexa un punto de inflexión, porque viñamos dunha semana bastante mala, tanto a resultados como en xogos, ao din polo chat, o partido de Copa para min foi bastante malo, o partido en Bulgaria tamén, sobre todo por falta de atitude no primeiro tempo, ao meu parecer, así que, unha data para o recordo, paso que pase a partir de agora, eu creo que a imaxe de Williot atravesando os paus coa pelota pegada aos pés vai estar nas nosas cabezas moito tempo. Eso dolió, eso tuvo que doler allí en la capital. Pois sí, seguramente. A min deixoume realmente feliz esa imaxe. Estaba aquí e prácticamente non podía crelo.
Viviu durante moito tempo en Madrid, aínda que non ten nada que ver co Real Madrid. Está de volta en Vigo e volta tamén o Bar Celeste a nosa amiga Marta Comesaña. Que tal, Marta? Hola, ¿qué tal? Como estades? Encantada de estar por aquí. Sí, xa non estou na capital, voltamos ás orixes, agora estamos máis perto do Celta. E nada, encantada de voltar, porque aínda non tiña estado por aquí desde que comezou a temporada, non? Pero Bueno, a que dicir, mudanza ben, non, Marta? Todo as cousas van axeitándose, non? sí, as cousas pouco a pouco van axeitándose, foron uns meses complicados porque, pois eso, parece que non, pero ao final eu levaba media vida ali. Meus fillos naceron ali e todo, e bueno, unha mudanza ao final non dunha persoa soa, senón dunha familia inteira, pois é complicado. Pero a verdade é que en período de adaptación creo que todos bastante ben, sobre todo os nenos, que eran os que máis me preocupaban, parece que se están adaptando ben. E nada, os adultos tardaremos un pouco máis, pero bueno, tamén nos adaptaremos ao final, pois estar na mesma cidade co Celta é sempre un aliciente. Por suposto. E na mesma cidade co Celta, pois tamén está o noso bo amigo celtista de pro, profesor titular da Universidade de Vigo en Filoloxía Inglesa. Que tal, Jorge? Jorge Luis Bueno, como vai todo? Que tal, como estades? Pois moi ben, hoxe realmente de celebración andamos, creo que levamos xa uns cantos días de celebración, e como a ti dis, nun momento onde penso que ninguén o esperábamos, de feito, despois dese partido tan irregular contra Ludogorets, ese case non ridículo, pero case que foi o partido contra o Santandreu, ninguén esperaba que pasara o que pasou no Bernabéu. Penso que todos encarábamos ese partido usando un título dun poemario de Ángel González, sin esperanza, con convencimiento. Realmente, todos pensábamos que o mellor, bueno, non había moita esperanza, pero que algunha cousa podería pasar. E de feito, pois unha das cousas que sinalábamos o outro día era que se xogaban os que teñen que xogar, os que mellor estaban nese momento, pois as cousas podían ser distintas. E penso que outro día foi o que pasou, que xa de partida eu, cando vin as dúas alineacións, non entendí nada do plantexamento do Real Madrid, máis aló de bueno, a ver se conseguimos pues facer unha contra e marcar un gol e aguantar. Eran cousas que sobre o papel non pintaban nada ben. E logo, pois, a realidade foi esa, que realmente fixemos un grandísimo partido ante un rival pois que non propuxo nada de nada, ¿no? E do rum-rum, do ruxe mediático tamén podemos falar despois, porque realmente neste partido se viu que cando un equipo nas condicións nas que se atopa neste momento o Real Madrid non recibe axudas externas, realmente as cousas cambian moito. Cando se xoga fútbol e cando se pode plantexar un partido con unha persoa que por unha vez, sen que sirva de precedente, fixo o seu traballo. E cando se fai o traballo, pois a realidade é esa. Obxectivamente, pois o equipo superior foi o que se levou os 3 puntos. Pois agardemos que sí que sirva de precedente para que os árbitros pois fagan o que teñen que facer nos partidos. Dirixilos, pois como ocorreu neste caso, facendo que a xustiza pois se imparta como se ten que impartir. E, bueno, temos a sala do Bar Celeste, nesta ocasión, non a sala do bar, no estadio, senón a sala do Bar Celeste está completa hoxe porque dende Suecia aparece non Bamba, senón el Cumbias, noso amigo Joaquín. Que tal, Joaquín? ¡Qué bola, Bamba! Ahí, Joaquín. Reivindicando. Hombre. Comezamos a campaña. Masterclass que deu outro día. Comezamos a campaña. Cátedra. O nove titular da selección do Estado español. Morata queda na casa. Borja Iglesias ten que ir ao Mundial. Vai ir seguro. Borja. Teño unha sorpresa para Antón tamén. Unha sorpresa, bueno, pero agardamos a despois ou vas a sacala xa ou que?
Porque... Tintín. Bueno, pero Tintín en sueco, ¿no? Tintín en sueco. Ese é o segredo do unicornio. A primeira parte é esa, e despois está o tesouro de Rácamo o roxo, que traducían en galego, Racam le Rouge. E, bueno, pois comezando con Borja Iglesias e con Tintín non pode comezarse mellor. Preguntan aquí no chat, por certo, moitas grazas por estar aí, podedes engadir comentarios, preguntas, etcétera, como xa estades a facer. Preguntan por Antonio García Teijeiro, voltou de México, todo foi moi ben en México, e díxome, porque falei con el onte, que enviase un saúdo a todos os celtistas e a todas as celtistas do Bar Celeste, que estean a escoitar tanto en directo como despois en diferido, e que a vindeira semana, despois de 2 partidos na casa, pois estará de volta despois de xa bastantes semanas no Bar Celeste. Así que unha aperta de Antonio para todos vos e para todas vos. E agora, como somos 6, pois para facelo así o máis dinámico posible, pois fagamos comentarios o máis breves posibles, pero que teñan que ver coas diferentes os diferentes elementos do partido que o Celta conseguiu gañar 0-2 fronte ao Real Madrid, e pregunto vos xa para comezar, e quen queira que salte e que comece, que chaves pensades vos que podemos mencionar despois dun Celta que levaba varios partidos xogando bastante mal, por non decir moi mal, neste partido fronte ao Real Madrid? Que fixo o Celta neste partido? Ou que condicións se deron neste partido para que o Celta no Bernabéu, despois de case que 20 anos en Liga, deixase a porta a cero e conseguise realmente dobregar completamente o equipo merengue? Que salte quen desexe e a partir de aí comezamos. Eu, brevemente, eu creo que son dúas claves, dúas chaves en clave celta. A primeira é o saber adaptarse ao rival e comezar a xogar desde un bloque máis baixo, esperar o ataque do Madrid, que realmente está vivindo de individualidades esta tempada, sinceramente, tivo un bon mundial de clubes, pero despois diso a min non me din gran cousa. Creo que vive de pura calidade dos seus xogadores, creo que no táctico non está tan traballado como Celta, e creo que subemos como soportar a embestida do clube branco. Ao final da primeira parte tiña pinta de que podíamos perder, pero soubemos aproveitar os nosos momentos. A segunda clave para min é que estivemos máis precisos na saída de balón baixo presión do Madrid que en outros partidos, nas que estaban máis imprecisos, cometíamos máis errores. Vi un equipo moi vertical que en 3-4 pases estaba en campo rival, o que en outros partidos non pasaba. Verdade que viñamos dunha dinámica un pouco frouxa, pero bueno, o equipo foi moi sólido, na miña opinión. A min tamén dúas claves para personalizar en dous xogadores en concreto. En Borja, o que falaba antes, aí, exacto. Bamba. Cumbias. O Cumbias, despois Radu, que fixo 3 ou 4 paradas de mérito que se chega a entrar algunha, pois probablemente non estaríamos falando do que estamos falando hoxe. Entón, por un lado, Borja, que sentou cátedra de como ten que xogar un 9 de espaldas e como fai xogar mellor os demais. Foi realmente unha loita titánica, primeiro con Militao e despois, sobre todo, con Rüdiger, porque son 2 armarios empotrados os dous, basicamente, pero el fixo xogar mellor os demais, é o que eu penso. Radu parou o que tiña que parar, ademais de que penso que estivemos en xeral mellor na defensa, non en bloque baixo, non que unha cousa que moitas veces se cometen moitos erros. E a lectura de partido de Claudio, que quizás viña de varias lecturas erradas, cousa rara en él, porque normalmente sabe ler moi ben os partidos, o sea, é un xenio tácticamente, non? Soube como xogar o Madrid e os xogadores lle fixeron caso e o fixeron moi ben. E penso que o Celta, menos os últimos 15 minutos da primeira parte,
lle comeu a tostada completamente o Real Madrid. Quitando o tema dese, obviamente, que eles son moi bons, o que decía Martín, en calquera momento che fan un gol sen facer nada, non? E sen merecelo. Pero, bueno, se deron moitas circunstancias, que xogamos ben, que aproveitamos as nosas oportunidades e que eles non tiveron sorte de cara a porta. Tamén, é que Radu parou o que parou, non? Básicamente. Sí, un pouco, penso que foi unha cousa moi coral, non? Penso que a clave tamén estivo aí. Sempre falamos de que, bueno, non adoitamos a estar precisos, cousas que fallan, e precisamente para encarar un equipo como este, o que ten que pasar é que todas as pezas do engranaxe funcionen perfectamente. E foi, penso, o que sucedeu. Non solamente o que xa comentamos de a clase magistral de xogo que deu Borja Iglesias e Radu, que realmente estivo espléndido, o sea, é unha auténtica seguridade, en ningún momento estivemos con medo e, de feito, cando non somente os remates a porta, senón aquela falta que tirou Mbappé, a propia Vaselina que non chegou a entrar tamén non entra porque Radu sae con moita seguridade para tapar o que podía tapar e non lle deu tempo a Mbappé a atinar ben. Entón, eso tamén foi outra clave. E defensivamente. Penso que defensivamente é o primeiro partido onde Marcos Alonso fixo un traballo fantástico. O mellor do que levamos desta tempada, xunto con Starfelt, que tamén fixo outro traballo fantástico de defensa, e ás veces hasta Javi Rodríguez tamén defendeu e tapou ocos que normalmente non adoita a tapar. O mesmo Brian tamén fixo un partido inmenso, non tiña feito un partido como este dende o partido aquel en Europa, non? Entón, claro, son todas as pezas. Logo Pablo Durán estivo excelso, tivo que sair, entra Williot, que tamén estuvo atinadísimo. Realmente, claro, cando todo sae ben e cando tes un equipo que aínda que presionou, deixa circular o balón e ti podes mover, pois realmente o plantexamento táctico de Claudio esta vez moitísimo mellor e máis efectivo que o Madrid, que chegou un momento onde estaba tirando balóns, colgando balóns á área a ver se alguén podía rematar, non? E realmente a clave penso que foi esa, unha cousa coral onde todos os engranaxes funcionaron a perfección e tamén xogaron os que tiñan que xogar como tenían que xogar, realmente. Joaquín, Fernando... Yo haría diferenciación básicamente entre la primera y la segunda parte, pero en general el Celta gana este partido por personalidad, por valentía y por madurez. Y además una madurez increíble teniendo en cuenta la de chavales jóvenes que estaban en el Bernabéu y que les falta rodaje, evidentemente. Y una buena defensa, que también lo comentaba. Es decir, son 4 claves que realmente hacen que al final el partido se decante. Ahora bien, ese control que el Celta lo tuvo no solamente este año, es decir, yo recuerdo ver jugar al Celta en el Bernabéu de esa manera, en la que jugó en la primera parte, dando, digamos, pasos hacia adelante con sentido, teniendo la posesión, casi más posesión que el Real Madrid. Eso el Celta ya lo había hecho otros años. Lo que pasa es que el Madrid sabía que con cualquier jugada que tuviera nos iba a ganar. Ese partido yo lo he visto 1000 veces. Entonces, esa primera parte es muy buena en ese sentido, pero sin goles, con lo cual siempre está la mosca detrás de la oreja de que te van a hacer un gol y todo esto que has hecho bien, pues no va a valer para nada, ¿no? Curiosamente, en la segunda parte, con un jugador menos el Real Madrid, el Celta empieza a jugar peor y el Real Madrid parece que en vez de tener 10 tiene 11 y el Celta es el que tiene 10. Entonces, ahí es donde el Celta de repente empieza a encerrarse demasiado en el área y en la salida del balón empieza a fallar, es decir, se empieza a precipitar y los balones que tenía control en la primera parte los empieza a perder. Y es más, empieza a regalar, porque el Celta regaló 2 o 3 balones a Vinicius y alguno más en la segunda parte que pudo cambiar el partido radicalmente. Entonces, al final el balance obviamente es positivo porque se consigue ganar, pero veo esas dos versiones, ¿no? Evidentemente, el Celta en este partido yo creo que se consagra y es un avance, lo dije al principio, en resultado y sobre todo en sensaciones. Es decir, el equipo recuperó en general esa idea de juego que Claudio quiere imprimir y da igual dónde juega el Celta, da igual que sea en un campo, digamos, de un equipo pequeño como en este, ¿no? Entonces, por eso destaco la valentía y la personalidad, ¿no? y la madurez de este equipo. Y habláis de que jugó quien tenía que jugar. También es verdad que hay que hacer rotaciones porque si no, el equipo que jugó en Madrid a lo mejor no tiene la gasolina para acabar como acabó, ¿no? Entonces, bueno, se critica mucho
las rotaciones, pero yo creo que hay que rotar para que el Celta esté como estuvo en el Bernabéu también este domingo. Son dúas cousas antes de que entre Joaquín. O que di Fernando, moita xente ten toda a razón, que o Madrid xogou mellor despois da primeira expulsión, tamén ten que ver un pouco con que xa estaba perdendo, tiña un menos e foise máis arriba tamén, non? Foi o arreón deles que viron perdido. Iso é máis lógico, non? E despois o da sobre as rotacións, eu estou de acordo con iso tamén, pero penso que hai partidos, por exemplo, o do Madrid, por exemplo, o do Ludogorets, nos que teñen que xogar certos xogadores que teñen que xogar, porque son partidos que hai que gañar ou que hai que empatar ou no que hai que facer un bo traballo, non sempre as rotacións axudan a iso. Iso é o que eu vexo desde ese punto de vista. Joaquín. Sí, bueno, eu quero decir antes que nada que, bueno, que eu, sabendo que o Celta fixe un bo partido, sabendo o rival o contexto, eu creo que tivemos sorte, que non que estivemos moi preto de encaixar gol moitas veces. Eu veía claro o empate do Madrid e temía o peor. Pero non quero quitarlle mérito ao partido do Celta, es que marcou 2 golazos, xogou ben con personalidade, sacou ben o balón, e bueno, ao final o que pasa, que cando nos deixan xogar, o vimos en Zagreb, o vemos contra equipos europeos que nos coñecen menos que os equipos da Liga, pois facemos, bueno, salimos ben co balón, xogamos rápido, movemos ben o balón, aproveitamos o xogo de costas de Borja Iglesias e somos un equipo moi divertido e moi ben traballado. Cando custa é contra, bueno, pois o partido de Copa, o partido contra o Español, contra equipos que saben como pararnos, ou intentan con unha maior motivación pararnos. Pero xa no partido do Español, pese ao resultado e tal, vin un Celta que sacaba ben o balón, é o que quero ver, non? Porque non en todos os partidos vas ter un equipo que eu creo que saíron pensando xa no partido de Champions ou non sei que está pasando por ali, pero bueno, non é normal que un equipo que con 10 xogue mellor que con 11. E o Madrid, vamos, xogou moito mellor con 10, esos 20 minutos que o resto do partido, que parecía que non querían, bueno, que estaban esperando a individualidade de Mbappé ou de quen sesa e non facían nada. Pero o Celta, polo seu lado, partido heroico de Starfelt, moi bo partido de Radu, Swedberg, pois non sei, se Swedberg xogara fose quen de ter un pouco máis de regularidade, tiña que ser titular sí ou sí neste equipo, porque ten moita calidade o sueco. E bueno, moi bo partido de Ilais, moi bo partido de Miguel Román tamén. A verdade é que o Celta fixo moi bo partido e bueno, sen quitar ningún tipo de mérito, eu creo que o Celta ten que xogar así todos os partidos, intentalo, e temos que encontrar o xeito de facelo tamén cando o rival cednos o balón e temos que xerar pois máis en estático, ou cando o rival non presiona ou vai presionar máis home a home que o Madrid, pois a xogada do primer gol de Swedberg deixan as marcas que, vamos, que parece un equipo de con todo o respeto do San Andreu, non? Pero parecía ese o equipo de cuarta división e non o que atopamos en Copa, que defendeunos moito mellor. Pero despois o remate de Willian tamén é moi complicado. Es un golazo. Son dous golazos. Di aquí Rubén Lomba, ¿creéis que el karma existe? Lo digo porque en Copa hicieron penalti claro a Williot y no sacaron una roja y no pitaron una mano y que era penalti, bla, bla, bla. Y Williot se vengó regateando al portero y entrando con el balón en la portería, ¿no? que habría que engadir. Bueno, non sei se karma ou non, pero que sí é certo é que isto lévame a preguntar un pouco, non, pola actuación do árbitro. Penso que o árbitro fixo unha actuación moi criticada, por suposto, polos medios de Madrid e, sobre todo, madridistas, porque a meirande parte dos medios de Madrid son realmente madridistas dun xeito moi evidente, pero a min pareceume unha das mellores arbitraxes que eu vin esta tempada pois na Liga Española e mesmo noutras ligas, non? Non só pola valentía, porque sí que hai que ter valentía, tendo en conta que as camisolas pesan moito, senón porque realmente non houbo erros por parte do árbitro e houbo personalidade, que é o que realmente un árbitro ten que ter. Cando os árbitros teñen personalidade, os partidos diríxense moitísimo mellor. E a mí dame a sensación, non sei que pensades vos,
que tanto o madridismo como os futbolistas do Madrid e o barcelonismo e os futbolistas do Barça están moi acostumados a que os árbitros pois pasen por riba de cousas que terían que ser sinaladas como cartóns amarelos, como cartóns vermellos, etcétera, etcétera. Que pensades da arbitraxe? Porque tivo incidencia, pero non dende un punto de vista de equivocacións, senón de facer as cousas ben. Sí, que nese sentido penso que foi cando falan, non, esta frase que sempre se usa moito na prensa, sobre todo na prensa de Madrid, non? De que o arbitraxe tivo ou non tivo incidencia sobre o resultado. Bueno, neste caso tivo incidencia, pero precisamente porque non houve erros. E normalmente a incidencia sucede a favor destes dous equipos porque sempre contan con esa axuda extra, non? E de feito, deportivo, justicia, porque, claro. Para mí, unha das cousas máis claras é que con unha soa excepción todos os comentaristas arbitrais, o sea, os que foron árbitros que agora están en moitos programas e comentan o arbitraxe, escriben sobre o arbitraxe e tal, con unha soa excepción, e non me sorprende nada que sea esa excepción solamente, todos os exárbitros coincidiron co que Antón dicía, co que foi unha arbitraxe moi obxectiva, moi seguindo precisamente todo o que tiña que ser, e sen erros ningúns, e con personalidade no bo sentido da palabra, non? E penso que a reacción do madridismo é máis por eso que decíades, ¿no? De que están tan acostumados a que o que suceda sempre sexa ao contrario, que cando por unha vez a cousa é xusta e obxectiva, protestan como que, a ver, pero que isto non é o que é sempre, ¿no? Pois claro, é que ese é o problema, ¿no? É que é moi... Perdón. No, é que quería decir que a única excepción, evidentemente, foi a de Mateu Laoz, que un árbitro... Bueno. Como todos sabedes que tipo de árbitro é, pues, claro, a mí non me sorprende nada que Mateu Laoz diga que, bueno, que se pasou un pouquiño. Pois pues mira, non se pasou nada. Xa sei que el houbera asubiado xa cousas mesmo na lesión de Militao, eso o teño seguro, non? Non, é que é moi forte falando, non, de que os xogadores do Madrid ou do Barça están sempre acostumados a que, pois eso, a que poden protestar máis, a que teñen máis permisividade. Non sei como se fala. Permisividade. Agora, de facer faltas... Esa frase que sinala aí Beretiño é que é substancial, non entender o contexto, o sea, que é o que quere decir un árbitro como Mateu Laoz. Bernabéu, ese é o contexto. Que non favoreceu o Madrid. Claro, tens que facer o que tens que facer. O contexto é que estás xogando no Bernabéu e tens que facer o que aquí tens que facer normalmente para sair vivo, non? É que falando do contexto, hai non sei onde o vin, non sei se foi, bueno, en Instagram ou no el día despois, algo así. Na xogada en que expulsan a Álvaro Carreras, a segunda expulsión, que vai todos os do Madrid ali a botar pestes ao árbitro, leron os labios de Rodrigo, e Rodrigo lle dixo ao árbitro: pensa onde estás, respeta onde estás. Sí, tal cual. É moi forte, como que respete onde estás? Que lle sinalou o escudo. Tal cual. Que un xogador de fútbol lle diga iso a un árbitro. Non, porque xa sabemos que iso ocorre, pero que utilice o propio xogador e poida dicilo é increíble, non? É que en ese momento esa é a naturalidade, non? Outro equipo e non queda con 9, queda con 7. Porque o que merecían é que había polo menos 2 aí que merecían expulsión tamén. Para min quedouse curto, Marta. Es que é increíble o que pasou, amigo. Para min quedouse curto. A min hai unha cousa que tamén non sei se o comentario de Lomba vai por aí, pero a min o que me está a parecer, xa non neste partido, senón xa non é o primeiro, nin o segundo, nin o terceiro partido que Carvajal está a pé de campo. É un xogador... Non pode. Increpou no túnel de vestiarios. Increpou ao... Xa cando foi o partido contra o Arsenal o ano pasado, xa encarouse con Saka. Quer dizer, ten esa costume enfocado permanentemente polas cámaras. Está no banquillo como se fose un delegado de campo, como se fose un segundo adestrador. Eso realmente me parece bastante grave, ¿no? No caso del Carvajal podemos decir que se comporta y se siente como un caudillo, ¿no?
Antón, Que lle gustaría ser un caudillo. Claro, Que claro. gustaría, Gustaría. Estiveches moi franco, entón. Quen dixo eso, Marta? Rodrigo, ¿no? Rodrigo, foi Rodrigo. Rodrigo que marque un gol que leva 37 partidos sen marcar. Bueno, seguimos. Antón, eu tiña aí unha cousiña moi pequena preparada sobre todo este tema arbitral, non sei se podo darlle adiante. É que me ferve o sangue con todo este tema. Penso É que que pode ser póñame moi mala uva. Penso que pode ser o momento, despois voltamos sobre o partido. Vale, pois intento darlle rápido, que tampouco é plan de quedarnos no malo e non co bo, pero bueno. Primeiro, grazas a aqueles madridistas que aplaudiron a Iago cando saltou o céspede. Parece un xesto bonito cando o enfocaron nas cámaras. Sí. Non sei se, por exemplo, Fer o viu no campo. E quero recalcar que non se notou. Bueno, enfocaron aí a un fulano nas gradas, imagino que foron máis. Pero bueno, quero recalcar que o que vou dicir vai cara ao Real Madrid como institución, non cara a ningún aficionado en específico, pero o certo é que me dá absoluto noso como concepto o que é o Real Madrid, polo menos a día de hoxe. Porque para min é a proba vivinte da desigualdade que impera na sociedade, da soberbia ao poderoso e, sobre todo, de como se manipula a opinión pública por medio do diñeiro e dos medios, porque é triste ver o partido polo principal medio de retransmisión oficial, como a fixen eu na miña televisión outro día, e que pareza, non sei se estades de acordo, que os tres contertulios estean de charla no bar dunha peña madridista, basicamente. Sí. Porque en situacións que non sepan recoñecer a xogadores titulares do Celta. Pareceme que, non sei se mancara Durán ou Román, e tardaron como 2 ou 3 minutos en darse conta de quen era o xogador que estaba claramente enfocado na cámara. Que eu che podo recoñecer a calquera dos do Madrid. E son un simple aficionado amateur. E que estamos falando dun clube liderado por un oligarca, con coñecidos contactos nas altas esferas, e, bueno, involucrado en temas nos que non vou entrar, pero relacionados con contratos públicos, etcétera, etcétera. E que unha persona que pode facer o que lle venga en gana con impunidade. E creo que iso debe ser o que se pensaron tamén os xogadores brancos este domingo, ata que se atoparon con árbitro que fixo unha actuación normal e que tampouco foi unha actuación espectacular, pero que estes clubes, polo menos na competición doméstica, non están acostumados a que non se lles dea un trato de favor, a que non se lles paga a vista gorda, con saídas de tono, como as que decía Marta, con Rodrigo, con Carvajal, etcétera. Para min é que o que dixo Mateu Laoz, o de que non tuvo o equilibrio emocional adecuado o árbitro, pareceme increíble. Pareceme increíble. E despois tivemos tamén, creo, a un exárbitro que delegado do Real Madrid nestes momentos, non recordo o nome, encarándose co colexiado ao final do partido, tamén grabado en cámara. E que os medios afíns ao Real Madrid falan de roubo, de amaño, e recordemos que teñen a súa propia canle de televisión na que exercen presión mediática, equipos e árbitros por igual. Mentres que un xogador que ni sequera estaba convocado para encontro foi buscar no túnel de vestiarios ao árbitro para increpalo. É que para min quedouse corto, é o que digo. É que pareceme sobre todo triste que se dea por feito que o Real Madrid e o Barça teñen que levar os 3 puntos e que todas as portadas dos medios nacionais os días despois xiren alrededor deles e que pouco se fale do Celta fora do Faro de Vigo, de nós, etcétera. Sabes o que pasa? Sabes o que pasa, Martín? Que o resto de equipos somos uns convidados necesarios, De pedra. pero molestos, moi molestos. É así, non hai máis. Ten que xogar contra alguén, pero se por eles fora, xogarían entre eles con eles mesmos ou só contra o Barça, o Atlético de Madrid como moito. Os demais estamos aquí de figurantes para o que teñen que estar e xa está. E veñen a Vigo, e bueno, un mínimo de respeto porque están en Vigo, pero vamos xogar ali, e ali respeto ao contrario ninguno, porque estos mindundis que non saben do que vai a historia. É así, o sea, somos un convidados necesarios porque nos necesitan para gañar, bueno, para xogar ligas e todo isto, pero incómodos para eles. Entón, cando alguén fai as cousas ben ou un equipo pequeno como o Celta lles gaña, pois lles molesta moito soberanamente e non saben perder. É un problema, é a soberbia que falabas ti, que non saben perder. E punto. É que cando nen arriba,
nen os xogadores, nen tampouco un tipo como Xavi Alonso, que me parece un tipo bastante razonable, que sempre foi un moi bo xogador na súa época. Non me parece, a ver, dentro de que creo que foi o máis educado de todos, dixo que non estaba contento coa arbitraxe. Pouco va a durarlle, Bueno, pouco va a durar porque penso que os xogadores non queren que dure, que eso xa é outro tema. Ese é outro tema. Pero... Es un tema probar merengue, pero... Claro. Exacto. Pero é que así, o sea, somos uns convidados molestos. E xa está, non hai máis. Falamos outro día, non? O que falamos de que aquí o que queren xente como Florentino é montar unha Superliga en España, entón ese xogar entre eles e xa está, non? No, pero claro, teño entendido que quedarán igual na Liga, así que peor pa nós e mellor pa eles, porque seguirían entrándolle pasta por un tubo e seguirían xogando contra nós. O sea. O que di Marta, perdón, sí, que non xogamos moi ben, que ven o Celtiña ata que gañamos. Porque cando perdemos é sempre, que ben xogan, teñen que ir mellor na competición e tal. Pero unha vez que gañamos, incomoda. Eso é unha cosa que xa lo teño comentado moitas veces, que eu fíxome cando o Celta fai un partido bo, normalmente en moi poucas ocasións se publica na prensa nacional breves sinalando o bo resultado. Cando é o contrario, aí o breve sai sempre, non? E iso é unha cousa que evidentemente está hecha con moita intención, non? E deste día, é unha mágoa que en vez de ter, coa excepción que dicía antes Antón e algún outro par de xornalistas que realmente saben do que están a falar, casi ninguna peza xornalística, nin en radio, nin en televisión, nin en periódicos, nin en prensa, nin nada, sinalaba eso. Todo era debacle do Real Madrid, pero en ningún momento tes un análise certeira de por que tivo lugar esa debacle. O sea, que é o que fixo o equipo que tiñas enfrente, que xogo desplegou para que esa debacle fora posible, ¿no? Porque realmente é que así, ¿no? O que eu quería dicir é que para mí é un problema sistémico de que o fútbol español está convertido nunha competición de dous, non hai máis que ver o palmarés dos últimos 15-20 anos da Liga, é algo que despois, por suposto, se trasvasa tamén a fora de España, porque eu estaba a ver o partido aquí e no prepartido en ESPN Plus estaban pois a falar absolutamente todo dende o punto de vista do Madrid, os lesionados do Madrid, o estilo de xogo do Madrid, o debuxo táctico do Madrid. Bueno, pois daba a sensación de que o Madrid xogaba só, que non había outro equipo en fronte, non? E iso é algo que a mí me molesta enormemente porque, ademais, indica que eses xornalistas ou non saben realmente de fútbol e non saben da competición que están a comentar ou non lles deixan, porque non ten sentido que un partido Madrid-Celta pois só se fale dende o punto de vista do Madrid e mesmo outro día no partido fronte ao Barcelona había un comentarista que estaba a dicir pois que o Barça tiña que marcar o terceiro gol para matar o partido e digo, pero isto realmente é ridículo, é un problema para mí totalmente sistémico da Liga Española. Oféndeme moito o que dicía antes Martín, ¿no? O mínimo, cando ti traballas para unha cadena que non é Real Madrid Televisión, porque eu entendo que a cadena de cada clube pois podes entender que fagas o que queires, non? Pero cando non é unha canle supostamente xestionada por ningún clube en concreto, non? E xa non falo de que sexa un partido, porque a retransmisión do outro día do San Andreu Celta que fixo o noso amigo Rivero, madre de oso, o sea, se non meteu 4 ou 5 zocas en nome de xogadores, é que é tremendo. Pero na súa liña, Na súa liña. Na súa liña. Pero outro día, se ti estás a retransmitir un partido para Movistar ou para Dazón ou para o que sexa, que menos que prepararte un pouco que cales son os xogadores dos dous equipos, non? Pero xa unha cosa, o que decías ti, unha cosa que eu tamén me fixo moito por o tema de formación profesional, no tema da retransmisión, é que prácticamente todos os planos que saían do interior do túnel de vestuarios eran solamente do lado do Real Madrid. E o resumo do partido. É que realmente son montaxes preparadas para que saia solamente unha cara das dúas, non? Sempre que é un partido no Bernabéu. Entón, claro, é unha cousa que é tremenda.
É que sempre se gañan é mérito deles e se perden é de mérito deles. De mérito dos demais, Nunca é mérito do contrario. Bueno, para min, para voltar sobre o partido, o que ocorreu, este 0-2, pois é unha mestura, sobre todo, de mérito do Celta e despois tamén, por suposto, de mérito do Madrid, porque fallou e porque houve xogadores que se autoexpulsaron dun xeito ridículo completamente, non? E deixaron pois, o equipo, a primeira expulsión, por exemplo, o propio Xavi Alonso, pois berra, e non tanto o árbitro, máis o propio xogador, non? Por dicir, pero que estás a facer, macho? Hay un plano ahí muy claro en el que Xavi Alonso le dice... No me jodas. Con razón. Con razón toda, ¿no? Sí, lo que pasa es que, hablando de lo que comentabais del árbitro, efectivamente, tuvo la personalidad de castigar cosas que el Real Madrid está acostumbrado a que no sean castigadas. Ese aspaviento que hace en la segunda expulsión el jugador, esa mano arriba hacia el árbitro, eso el Real Madrid está acostumbrado a que se lo dejen hacer. Y este árbitro... Sobre todo uno. Sí, sobre todo a Vinicius, ¿no? Consideró que era un desprecio, efectivamente, y bien sacada, ¿no? Entonces, bueno, esa es una mala costumbre que tiene el Madrid de creerse que eso no se le va a castigar. Hablabais de Mateu Laoz, claro, es que Mateu Laoz empezó su carrera en primera como un árbitro de moda, como la revolución del arbitraje, y fue de más a menos, pero claramente, es decir, fue un árbitro que acabó castigando cosas sin sentido con tarjetas amarillas, es decir, es un árbitro que, digamos, toda la bondad que tenía como árbitro, toda la calidad que tenía, la fue perdiendo progresivamente hasta que no sabías por dónde iba a salir Mateu Laoz. Era un árbitro peligroso en ese sentido. No sabías por dónde te iba a sacar las tarjetas y las sacaba de una manera tan loca y tan sin sentido que al final toda la bondad que tenía al principio se fue diluyendo durante los años hasta que, bueno, ahora está ahí diciendo lo que dice. Fer, ¿no? O sea que... Unha cousa, pero Mateu Laoz de fai moitos anos veíase claro que quería acabar na tele, home. Que quería acabar onde está agora. O sea, era un personaxe. Hai árbitros que son máis decentes. No, pero quero decir que Mateu Laoz chegou a ser famoso tal, e ao principio, pues sí, é un árbitro con personalidade e tal, e os últimos anos pues era todo o papelo para gañar relevancia e acabar onde acabou. Pues cando dice arbitrar, onde vou estar? Pues vou estar na tele. Como? Pues sendo un personaxe famoso, porque foi o árbitro máis famoso de España dos últimos 15 anos. Bueno, una personaje. Pero bueno. Y lo que decís de la prensa nacional, es decir, esto que estamos hablando de que la prensa nacional al final se fija solo en el Madrid, es que esto ya pasaba cuando éramos niños, es decir, cuando el Celta era capaz, hablo por ejemplo de los años de Mostovoy, etcétera, de ganar al Madrid, en la prensa nacional se hablaba de falta de respeto al Real Madrid, o sea, se llegaba a ese punto. Entonces, claro, era como muy gracioso ver cómo cuando se les ganaba alguna vez, de vez en cuando, pues la prensa saltaba por ese lado. Con lo cual, a mí no me sorprende todo esto que estáis comentando de que la prensa habla de esta manera, no me sorprende porque es que llevan haciéndolo toda la vida, es decir, no ha cambiado eso, ¿no? Y finalmente, bueno, es que Xavi Alonso no critica al árbitro, vamos, Florentino lo pone en la calle cuando acaba la rueda de prensa, porque Florentino... Vai poñelo na calle igualmente, sí, se queda igual. Claro, é que ao final é ese, ¿no? Que vai largarlo seguramente, entón, claro. Non sei, non tes ninguna necesidade sendo ti normalmente unha persoa bastante máis normal e ecuánime cando falas, de engadir esa frase, que tal parecía que era unha frase de guión que tiña que decir por iso, ¿no? Por lo que comentades, porque como eu xa non a digo, xa estou na rúa hoxe mesmo, ¿no? Non tes necesidade de decir iso, ti tes un prestixio que está por enriba de que te metan esas frases de guión, ¿no? Y ojo que no acabe este buen árbitro, en la nevera por influencia de Florentino, que seguramente esté escribiendo ya alguna carta a la FIFA diciendo que se le maltrata aquí en España. O presidente dos árbitros ou o presidente do CTA, non sei que, dixo que fixo un es gallego, que non vai estar na nevera. Sí, eso foi o único que lle pode salvar, porque que saia o fulano dicindo que non, que fixo un traballo moi objetivo, pois o mellor... E lle preguntaron, vai voltar a arbitrar o Madrid? Pois pode ser perfectamente que sí. Bueno, eu penso que calquera que saiba algo de arbitraxe ten que estar de acordo con que o traballo neste caso foi moi bo. Di por aquí Malacoda que hai artigos onte ensalzando o partido do Celta na caverna mediática, Segurola no ar, Relaño no marca, hasta o fanático Roncero. Bueno, de Roncero prefiro non falar, pero teño que dicir que eu teño un grandísimo respeto tanto por Relaño como especialmente por Santiago Segurola, entón non me sorprende que eses nomes sí que falasen ben do partido.
nese triunvirato evidentemente non están, vamos, nin de lonxe o nivel de Segurola nin de Relaño. Está clarísimamente. Quero dicir con todo isto que hai en España vos periodistas deportivos, hai vos xornalistas deportivos, quizáis non en tanta cantidade como aquí nos Estados Unidos ou en Inglaterra, pero sí que hai, entre eles está Quintana, está Relaño, está Segurola e outros. Unha mágoa que ás veces están en publicacións que non son diarias, ¿no? Porque se ti lees calquer artigo que se publica en Panenka ou en Libero, por exemplo, aí tes xente que escribe sobre fútbol moi ben, ¿no? Pero realmente non é xente que está no día a día, ¿no? do xornalismo deportivo, ¿no? Houve unha crónica onte, ou non sei se saiu hoxe, de Juan Carlos Álvarez no Faro de Vigo, que é bastante recomendada. Creo que debe estar nas redes tamén. Que o título é El Celta no existe. No Faro. Sí, eso creo que foi Juan Carlos Álvarez que escribiu iso, se non me equivoco. Outro bo periodista dentro dos de Vigo, o mesmo que Jacobo Buceta, que é outro que eu tamén respecto moito. Bueno, y lo que decíais antes, os lo decía Marta, creo que le preguntaron al presidente del CTA si este árbitro iba a arbitrar otra vez al Real Madrid. Es que si no lo hace, estamos adulterando la competición. Es decir, aquí tiene que seguirse el mismo criterio que hasta ahora. Es decir, aquí, si empezamos a hacer diferencias, se adultera la competición, claramente. Entonces, é que o tema, xa non é só o que di Antón de que sexa unha liga de dous, é que en outros países hai a Liga 1 ou outras competicións, hai un favorito claro, que gaña con moita vantaxe normalmente. Pero todo o que rodea o ambiente mediático, os cánticos, as afeccións, as axudas arbitrais, que xa non é tan só un tema de resultados ou de poderío en riba do céspede. Eu creo que a xente está moi cansa de todo isto. A mí sorprende moito que haxa xente que poida criticar a Liga 1, por exemplo, de Francia, dende unha liga na que, bueno, pois non hai só un, pero hai dous equipos e nada máis, non? A mí Cuidado co Villarreal. Sorprendente. Pero bueno, sí, este ano as cousas poden ser diferentes. A mí encántame que gañe a Liga alguén que non sexa o Madrid ou Barça, teño que dicilo. Mesmo por exemplo, Celta. Bueno, iso sí que me gustaría. Estamos longe todavía. Eu non son colchonero, pero dende logo prefiro que gane o Atlético de Madrid simplemente porque haxa diferenzas, ¿no? Variar, claro. Entre esos dous, ainda que sexa un terceiro. Eu lembro que unha cousa como decía Fer antes, ¿no? Que leva pasando sempre. Eu lembro de neno, porque eu de neno vivín cando gañou a Liga a Real Sociedade, Atlético de Bilbao. Naqueles momentos, incluso ti sendo neno, sabías de sobra que eses momentos onde gañaba outro era importante, porque o normal era que estiveran sempre os dous de sempre, como moito Atlético algunha vez, non? Pero os anos aqueles da Real Sociedade e de Atlético de Bilbao, realmente, ti sendo neno, vías que iso era unha cousa coa que empatizabas moito, porque era un equipo non demasiado grande, porque, pois, de cando en vez, pois, gañaba alguén, non? Que non era... Claro. Pero a pregunta para min, Jorge, é cando iso vai voltar? Porque, evidentemente, pro celtismo, ver o Deportivo gañar unha liga, pois non é algo que sexa prato de gusto, evidentemente, pero do punto de vista da historia do fútbol español, que haxa outros equipos que non sexan eses dous, aínda que sexa o Deportivo, pois é unha cousa positiva para min esa é a vara de medir que dá a calidade dunha liga e non outra. Que haya unha certa capacidade de sorpresa cada ano dentro de unha marxe, pero claro, se tes unha liga que económicamente xa de partida ten unha diferencia abismal entre eses equipos e outros, pois claro, non pode nunca haber esa sorpresa, salvo, pois, unha vez cada X décadas, non? É unha mágoa. Pero ao final é unha cousa que está acontecendo en todos lados, porque a Premier, por exemplo, que era moi coral, agora cada vez é menos coral. É igual que, dice alguén no chat que é un reflexo da sociedade, igual que a desigualdade, estamos nun momento de enorme desigualdade socioeconómica, pois reflítese no fútbol, non? E acotío a loita polo descenso, ou por entrar a Europa é máis emocionante, polo menos para min, que a do título, porque sempre están os mesmos candidatos, vamos. Bueno, imposible, Rick, pero fai un par de anos o Girona era líder en xaneiro, Bueno. Sí, bueno, estivo, claro, case gaña, non? Imposible, o sea,
Moi improbable, pero bueno. Tamén hai varias décadas estivo o Pontevedra de primeiro en xaneiro. Pero bueno, Bueno, a Portela, ver, ¿no? o ano do Celta quedar de cuarto, cando faltaban 10 partidos, Sí. estábamos de primeiros empatados co Barça. Sí. O sea, Sí, o que pasa que aí é cando xa entran pois estes factores dos que falamos agora, ¿no? Cando eso sucede, quedan 5 xornadas, 6 xornadas, pois xa pois empezan o engranaxe a funcionar dunha maneira determinada, ¿no? Pero sí é verdade que, bueno, é verdade que o que te dis que nestes últimos anos, pois tamén é verdade que en ligas como a Premier, pois parece que a cousa sempre é entre 5 ou 6, pero é que case sempre é eso. A min xa me chega que a cousa pode estar entre 5, 6 ou 7, pero que non sexa que cada ano pois tiñamos, e mesmo pode haber sorpresas pois con ascendidos, ¿no? Mirade a primeira parte da tempada que está facendo un equipo como Sunderland, que acaba de subir, e aí está facendo unha liga máis ou menos interesante, non? Eu falo diso, desa capacidade de sorpresa que a nosa liga penso que non ten, non? E xa non digo de que a xente gañe, non? Senón que podamos ter partidos, equipos, xente que faga cousas de outra maneira e que non sexa todo pois coas orelleiras postas solamente para equipos en concreto, non? Bueno, en riba veñen partidos complicados, tanto en Europa como despois na Liga, contra o Athletic Club de Bilbao, contra Boloña, etc. Que vos gustaría ver nestes partidos do Celta que puidemos ver sobre o céspede do Bernabéu? Porque o calendario que ven en riba non é nada sinxelo para este Celta. Pues especialmente el juego de la primera parte. Me gustaría que fuera más continuo y que no decaiga en la segunda cuando se pone todo más a favor. Pero bueno, yo creo que el partido del Bernabéu da mucho chute de moral y de saber que este equipo, a pesar de la juventud, insisto, la enorme juventud que tiene este equipo, cómo lo ha hecho en el Bernabéu. Entonces, yo creo que ese es el camino. Volver al estilo de Giraldes, sobre todo que en la primera parte se plasmó sin ningún miedo al rival ni al escenario, ni al contexto que decía nuestro querido Mateu Laoz. Sí. A mí personalmente gustaría ver a Starfelt. A Starfelt. Starfelt e desmais. Que roten nas demais posicións. Sí, a mí non me gustaría ver moita rotación. Eu claro, penso pero Jorge, di moita xente que a rotación é imposible non ter moita rotación tendo en conta as tres competicións. Como ves iso? Pero é que unha cousa que xa falamos o outro día, é que pensamos que non temos equipo para tres competicións. Entón penso que temos que ir partido a partido e temos que sempre utilizar a xente que mellor estea para o contexto do partido concreto. Por exemplo, eu penso, e xa falei outro día, que foi un erro facer o que fixemos co Ludogorets. Porque con esa victoria garantizabas unha cousa interesante. E logo co Español, vale, pero intentaste garantizar o partido do Español e logo tampouco saiu o partido do Español. Entón, claro, é que unha cousa que non se pode facer. É certo, pero eu creo que tamén fallou moito a intensidade contra o Ludogorets. Eu creo que o equipo, máis aló dos nomes, non saiu como debiu sair. En canto nos apretaron, cambios aparte, estivemos non tan longe de empatarlo. O sea, espero que esteamos conectados nestes partidos. Creo que, bueno, foi un tropezo que mellor no longo plazo axúdanos un pouco a manter a cabeza no céspede. Pero, bueno, partidos moi complicados, sobre todo do Athletic, que non vai ser como Madrid, non nos vai deixar tanto oco, vai facer unha presión desde o minuto 1, estou convencido. Pero, bueno, é o primeiro partido no persoal que vou poder ver este ano no campo, así que espero que deamos a talla. En canto a 11, notase cando esa liña de Javi Rodríguez, Starfelt e Marcos Alonso están a un bon nivel, que eso foi repercute nun nivel coral moitísimo máis alto. Notase moitísimo. O partido do outro día para min foi fundamental. O sea, que eses tres pilares estiveron case perfectos. Entón, eso tamén é moi importante. Claro, o Madrid tamén xoga, non? Entón, pois, tivo ocasións que non converteu, pero o que sí é certo é que a defensa para min foi, senón a mellor da tempada a toda agora, pois está aí arriba entre as mellores. E alguén dicía, ademais, que foi un dos partidos, e isto fala ben do árbitro, por certo, nos que máis tempo se xogou, nos que máis tempo efectivo de xogo houve. Entón, bueno, iso de que houve cortes, etcétera, que o árbitro permitía cortes, iso é unha falacia total, porque se vemos os números
penso que foi o segundo partido con máis xogo efectivo, pero a defensa do Celta, dende o meu punto de vista, pese a erros que evidentemente sempre hai, porque as defensas non son perfectas, pois foi do mellor desta tempada, dende o meu punto de vista, non? Desde logo, porque é a segunda portería a cero en Liga contra o Real Madrid no Bernabéu, o sea, de 10. Sí. Y defendiendo muy bien a los extremos, a Vinicius, con ayudas. Esas son las defensas que hay que hacer. Sí, eso fue muy importante. O dixeche ti, Fernando, Brian Zaragoza baixando, axudando a cubrir e tal, moi importante. Foi algo que non fixo a todo agora, realmente baixou cando tivo que baixar, estivo tamén cubrindo. Brian, eu creo que é un tipo que se motiva. Bueno, yo de Brian hoy no hablé, pero no, pero no, eu creo. No. Eu creo que Brian é un tipo que necesita, ainda que eu creo que está xogando mellor agora estes últimos partidos que o comezo de tempada. Creo que necesita motivación, necesita nas grandes noites, viña esa tendencia viña tamén no Granada, no Osasuna. Contra o Barça moi ben, logo contra o Levante non apetece, contra o Madrid no Bernabéu tal. A mí me falta verle más seguido, o sea, es decir, sí, é determinante, porque ti dis, tiña máis continuidade, ¿no? Porque parece que está resultando moito mellor como pasador centrador que como tirador. Sí, realmente, claro, é que coloca uns balóns fantásticos e penso que o mellor ese é un dos roles, ¿no? que tiña que encaixar co equipo, ¿no? Coa alineación que soe colocar as idades, ¿no? Para mí, a verdade é que, falando de rotación, eu creo que só hai dous xogadores, bueno, tres con Radu, tres xogadores imprescindibles que serían como a columna do equipo, porque no medio campo creo que, bueno, Ilais parece o máis importante, pero tamén respeto moito a Beltrán, Miguel Román está ben, incluso Sotelo pode ser unha solución, pero eu creo que con Borja Iglesias, Starfel e Radu, a partir de aí construímos. Pero me parecen os tres xogadores, unha mágoa que Borja Iglesias, por suposto, bueno, pues non queremos que non pille un resfriado, o sea, porque como se lesiona 2 meses estamos confiados. Pero creo que esa alinea as tres figuras máis intocables, os que non intentaría non rotar. Sí, estou bastante de acordo con iso. Marta. Eu penso que non pedirlle rotacións a Claudio é como pedir ver unicornios. O sea, é unha cousa que non vai pasar, non pasaba nos anos anteriores, cando só xogábamos unha competición, non vai pasar agora. Claro. Me parece que o mellor rotar os 10 como outro día, pois o mellor non sei, rotar 3, 4 ou 5, non, pero é que outro día foi un pouco moito, penso. No, eu estou de acordo con que hai que rotar, Marta. O que digo é que ás veces pois as rotacións son un pouco bruscas e un pouco exageradas, pero bueno, esa é a miña visión. Eu supoño que Claudio, pois, na grande parte das ocasións sabe o que fai e ás veces fai cousas mal, porque tamén é un home que por suposto que sí. Tamén se equivoca como pero eu quero pensar que cando rota a 10 é porque os seguintes 10 que van xogar é o que el os ve mellor. É que se non fixera isto estaría xogando en contra súa. Ludogorets se pode... Vale, Ludogorets, vale, a ver, ás veces se equivoca o que fala Antón, que non é obviamente non é infalible, pero aí tamén fallou a actitude, non só o xogador. Claro. Entón, claro, pero pensar que é o que mellor coñece xogadores e o que vai poñer os que están a priori mellor. Despois nos partidos poden pasar millóns de cousas, non? Pero cando pasa iso, eu o único que lle boto en cara no partido do Ludogorets é que, vale, eu podo entender que o mellor eu penso que non é unha cousa de facer de menos o rival. Eu estou convencido que Giraldez non pone xogadores pensando que o rival é, bueno, de segunda categoría e que con calquera non sirve. Penso que non fai iso. Que é verdade que el pensou que esa xente era unha xente que podía dar bo resultado. E gañásemos. Pero claro, o problema é que cando eso non é así, e ti estás a ver que non funciona, penso que foi moi tarde a solución, porque cando a solución se puso en riba da mesa foi cando empezamos a xogar ben, e cando chegou o segundo gol, e cando estivemos moi cerca de darlle a volta o partido. Entón, penso que aí a única equivocación foi que tardou moito en darse conta que o que plantexaban riba da mesa non funcionaba, non?
Y luego que cuando se hacen rotaciones, yo entiendo que Claudio evidentemente quiere dar oportunidad a todo el mundo y que la plantilla esté enchufada del número 1 al 28, creo que son 28 ahora mismo los jugadores, y creo que es el peaje que hay que pagar para que luego jugadores jóvenes pues tengan ya cierto bagaje encima, minutos encima, ¿no? Entiendo que son excesivas de rotaciones, pero al final es un peaje que hay que pagar si tú quieres ver en unos meses o X tiempo a un jugador que no conocías, ver cómo realmente al Celta le puede dar frutos. Entonces, bueno, hay que empezar a ponerlos pues en algún momento. Entiendo que era un partido clave a lo mejor para dejarlo todo listo, pero en algún momento hay que poner a determinados jugadores, hablo de Ángel Arcos, por ejemplo, por poner un ejemplo, para que al final den frutos. Es decir, un chaval que era la primera vez que juega con el Celta, que lo entiendo que es un poco drástico ponerlo en Europa de titular, pero es que, claro, ese balón que falla, ese gol cantado que falla, claro, son momentos del fútbol que a lo mejor aceleran o un poco bloquean tu progresión. Entonces, bueno, entiendo que es un peaje que hay que pagar y lo asumimos y Claudio lo asume, ¿no? Entonces, pues también está esa parte de que en algún momento tienen que empezar a rodar esos E jugadores. que eu, de feito, voume a outra aceira. Creo que no partido de Copa, en vez de darlle minutos a Cervi, por exemplo, houbera... Agora que podes xogar con 4 titulares sen problemas do filial, houbera dado máis minutos a algún. Pero, bueno, entendo que quere ter un vestiario san, sen problemas, pero non entendo, por exemplo, os minutos de Cervi. Personalmente. No resto, creo que ten unha xestión moi boa do plantel, Claudio. Está dando oportunidades a todos. A todos. Desde Edu ata Cervi, que sí. Di aquí Antonio B971 o que pretende Claudio coa rotación se chegar a tope con toda a plantilla a segunda volta ao tramo final. En definitiva, un entrenador modernísimo. Aí é unha cousa que tamén di Beretiño. Hai ano e medio estábamos a tremer por cando se retirase Iago, agora mesmo non xoga nin a metade do tempo e competimos con calquera, aínda menos mal. Que pensades sobre esa afirmación? Bueno, entrou no 87 ou 88 por aí e doulle tempo de facer unha asistencia de clase top mundial. Pero é verdade que xa o ano pasado tiveramos moi boas victorias, non sei se 2-0 a Real Sociedade sen Iago, por exemplo. Sí. Este tramo de tempada, con Iago entrando no banquillo, é un síntoma da saúde do equipo e todo o que o rodea. Porque fai 2 anos non pensábamos que con un equipo sen Aspas pudiésemos estar nesta situación. Pero Iago sigue dando puntos. Cuando el equipo está mal, Iago sigue dando puntos. Partidos que están para empatar o perder, sale Iago al campo un rato al final y de repente el partido se vuelve a favor de Claro, ese poder todavía no es sustituible ahora mismo. ¿No? Claro, Eso é verdade. O que pasa é que o que tampouco podemos de cara ao futuro, é verdade que xogamos contra calquera, eso vamos, penso que é verdade, pero tamén é certo que temos, pues, nese triángulo, ¿no?, do que antes falaba Joaquín, un dos puntais non é un xogador precisamente novo que está empezando, que é Borja Iglesias, claro. Entón, o que o Celta precisaría sería un Borja Iglesias coa idade de Fer López, pero eso é algo que non o temos, porque cando o temos, largamos, ¿no? Entón, Jorge, claro, chámase Quitique, está no teu outro equipo. Home, Quitique sería un pitaje para o Celta. Bueno, a ver, pero Borja Iglesias tampouco non é tan maior, ten 32 anos. Sí. No, pero que tampouco. O sea, físicamente é un tipo que está moi ben, o sea, que en teoría, sí. Penso que o collimos cunha madureza importante e aínda quedamos por diante, eso está claro. O tema con Borja é que, en teoría, despois de marcar, creo que foron 16, 17 goles en Liga fai 3-4 anos, viña de 2 tempadas para baixo, pero está recuperando o nivel. Eu creo que a nivel conceptos... quedan polo menos 4 ou 5, incluso 6 anos agora que se retiran máis tarde, que debería estar un moi bon nivel. Supoño que o propio Xavi Alonso pensaría tiña que ter posto máis a este rapaz cando estaba en baixo a miña dirección. Martín? É que aínda que vaya perdendo no físico, creo que a nivel de entendemento do xogo e de facer o que debe facer está ao seu pico, Borja, e que está a un nivel superlativo, é unha pasada. Creo que foi Bueno, e iso igual Iago. Pode ter 38, 40 ou 50 que seguirá xogando igual. Esa visión de xogo non a perdes. É o que decía Fer, ¿no? Que é un xogador que sigue a dar puntos e mentre non se retire, aínda que contes con el 10 minutos,
sabes que van a ser 10 minutos de extrema calidad, ¿no? Entonces, eso... No, la transición va a ser dura, ¿eh? Yo ya lo adelanto, o sea, va a ser una transición dura, ¿eh? Hay que prepararse Pero para penso eso. que Claudio está facendo ben, porque está intentando dosificalo o máximo posible, supoño, entre outras cousas, de pensando que esta non sexa a súa última temporada, que sexa a súa penúltima. A ver qué pasa. Aí a tiñas guardada. Camiseta do Leverkusen de Borja Iglesias. Confiando no Panda, Eu teño que decir que Borja Iglesias para mí sempre foi un xogador dentro e fora do campo, esa sempre falamos, pero dentro do campo. Eu viñe partidos co Betis que decía que bo, é que é un moi bo xogador de fútbol, Borja Iglesias. A final de Copa do Rei que gaña o Betis. Exacto. Que gaña o Betis. É unha exhibición. É unha exhibición. Vamos, sempre estive contento de que as cousas lle foran ben Betis, en donde fora. E bueno, e cando marchou o Leverkusen, pues merquei a camisola, sen saber que 2 anos despois tería do Celta co seu nome. Se hai un xogador que eu tomaría un café ou unha cervexa sería, sen dúbida, Borja Iglesias. E non falo... Non, Vinicius non, pero... con Vinicius de Moraes sí, pero con ese Vinicius non. Pero con Borja Iglesias sí, e non falo só de xogadores do Celta, senón de xogadores de fútbol en xeral. Bueno, sei que Marta pronto ten que sair, porque xa me dixo que non tiña tanto tempo e tal, entón imos a lo menos coas puntuacións deste partido, os 5, 3 puntos e un punto, que vai ser complicado nesta ocasión, porque hai moitos xogadores que penso que merecen puntuar, pero bueno, non sei se algún de vos ten xa esa idea de 5, 3 e 1, non sei se Marta, por exemplo, quere comezar ou prefire... Sí, eu teño claro, sí. Pois imos a lo, Marta. Para min, lle daría máis puntos, pero como teño que escoller, un punto para Radu, 3 para Borja, 5 para Willy, porque fixo os 2 goles. Teño moita para Fernández hoxe, Moita reivindicación, vexo aí. Pero moitos props aí que sacar. Onde ganas iso? Pero a ver, Joaquín, o día de Suecia, o Sverige Sdai, ese xa rematou. Isto foi 6 de suño, 6 de suño. Bueno, pois Radu 1 punto, 3 puntos Borja, 5 Viliot. Eu teño algo semellante, así que vou dicilo xa. 1 punto para Radu, 3 puntos para Swedberg, 5 puntos para Borja. Realmente, máis ou menos o mesmo. Podería pois cambiar, pero lo cambio yo. A orden gustaríame tamén poder recoñecer a Starfel, por exemplo. Alguén dicía en Twitter o Mariscal Starfel. Mariscal. Pero iso soa un pouco a Chiquito la Calzada, ¿no? Pero bueno, eu digo así, podría ser diferente, pero bueno, 1 punto para Radu, 3 para Viliot, 5 para Borja. Fernando. Pues yo te lo cambio, 1 para Williot, hasta que sea más regular no le voy a dar más puntos. Pero vamos, Fernando, un momento, paremos máquina. ¿Qué pasa? Pero está ben, pero quero dicir, non é regular, pero puido prácticamente, pois non sei, tumbarse no chan no segundo gol e rematar coa cabeza. Sí. Realmente foi algo impresionante o deses 2 goles de Sí, pero solo le puedo dar marca. Bueno, e ven dunha lesión, quero dicir que ha estado moi lesionado. Iso non é cousa de que... Xuga a mitad do partido. Marca a mí no se me compra fácilmente. 3 puntos para... No, xa vexo, carai. 3 puntos para Mostovoy. Un día hacemos un debate de Mostovoy y ya verás cómo hay fuego. Seguro que habrá lupo, porque xa sabes que Mostovoy non é dos meus favoritos. Yo tengo, ni top 5, ni top 3. Y yo tampoco me pongo a los pies de Mostovoy. Mira, 3 puntos para Radu. No, tengo muy buena. Precisamente eu lembro que a outra vez que se falou de facer algunha estatua a alguén foi de Mostovoy. Tremendo, increíble. Eu estou totalmente en contra dese tipo de cousas. Estatuas para moi pouquiños. Non son gran fan das estatuas para comezar, pero se hai que facelas,
penso que Mostoboi non é A mí me gusta o do fútbol inglés. Hai que darlle nomes ás gradas. Nomes ás gradas, efectivamente. Completamente. Correcto. Eu mesturo o inglés coa americanada, entón retirar números e nomes ás gradas. Isto é o que máis A me gusta. visitante, grada Es mucho visitante. más barato. Es mucho más barato dar un número a una grada que hacer una estatua a un jugador. Grada visitante en Remor. Bueno, Rafa Benítez. por favor. Vale. Vestiario visitante en Remor, en todo caso. Sí, exacto. Sí, tal cual. 3 puntos para Radu. Me parece que además de los paradones que hizo, en el resto de actuaciones es un saber estar que hacía muchísimo tiempo que no teníamos un portero con todos los sentidos en la portería, ¿no? y con esa calidad. Así que ahí, pues 3 puntos para él. Y 5 puntos para Borja, porque este sí que no baja el pistón. Este tiene la regularidad por bandera, da igual dónde, cómo juegue, la superficie del campo, el tipo de estadio, le da igual todo. O sea, no se desconcentra nunca, da igual que el árbitro lo desquicie, sigue ahí y eso sí que tiene valor, tanto de calidad como psicológico, como siempre digo. Así que 5 puntos para Borja. Pois eu teño mesmo, xa o tiña escrito, pero prácticamente que é que así. Penso que os 5 puntos son claros. Un dos pilares que xa falamos é que Borja é increíble, está a dar unha clase magistral do que ten que facer un delanteiro diante de outra, e realmente pues, está nun dos seus momentos da súa carreira extraordinario, ¿no? 5 puntos van para él. Eu tamén penso mesmo neste caso que Fer, penso que o traballo de Radu merece máis os 3 puntos, a pesar de todo o ben que o fixo William, penso que neste caso tamén non hai que lembrar que houve aí 2 ou 3 ocasións que normalmente o Madrid mete dentro, se non tes un porteiro áxil e ben colocado, pois non estaría. Os 3 puntos pois van para Radu e evidentemente, claro, se non queda máis que un punto, pois William o leva de calle porque non solamente por esa calidade no primeiro gol, penso que a xente di que non é que moita xente está a criticar que foi un remate de chorra de nada, quero decir, tes que estar colocado, estás un golazo e se o tivera marcado outros xogadores que vemos, abriría telediarios. Vamos, sería unha cousa como gol do mes, gol do ano, un premio Puskás, eu que sei, xa estaremos falando desas cousas, non? E realmente unha calidade que deixa perplexos a todos, a defensa e o mesmo Courtois, que non é nada sinxelo despistar a Courtois. E o do segundo gol realmente penso que, a ver, ese efecto de vou entrar coa pelota non sei. Foi un ensaio de rugby prácticamente. Un ensaio de rugby, que solamente faltou facer así, non? Como facíamos. Sí, todos australianos, sí. Entón, eso, ese punto, sí, realmente é complexo non dar máis puntos esta vez, pero bueno, penso que... Iso é unha boa señal, porque ás veces non sabes a quen darlle, pero polo contrario. De feito, no bar anterior solamente dimos puntos a sí, a poucos, sí, poucos. Entón, claro, é un bo sinal estar pensando en como repartir os puntos, non? É que como se diga en inglés, call it like you see it, ¿no? Hai que dar os puntos segundo sexa o partido. Hai partidos terribles e partidos moi bons, entón, pois, diso hai que, para iso estamos para comentalo. Pero antes dos puntos de Martín e de Joaquín, pois, Marta ten que sair, así que, Marta, un prazer terte de novo no Bar Celeste, volta cando a familia o permita e as cousas que tens que facer o permitan, bueno, pois aquí estaremos cos micros abertos para ti. Benvida de volta, digo, dende o outro lado do charco, que casi que se mella unha película de Cronenberg isto, pero benvida de volta a Vigo, Marta. Moitas gracias, encantada de voltar a Vigo e o Bar Celeste. Nun bar tan importante como este despois de gañar no Bernabéu, non? Que case ninguén o esperaba. Podo dar o resultado do Athletic? Sí, por suposto. E el del Bolonia, ¿no? O solo de la Liga. Bolonia e Atleti tamén, sí. Claro, vale. Aprovecha. Vale, Bolonia 3-0. Bueno, espectacular. Espectacular. Ojo que el Bolonia va quinto, Marta, en la Liga Italiana, No te creas tú. Da igual.
En la Vale, Liga vale. Italiana va moi Na Non Liga Italiana podes- vai moi ben, pero na outra non vai tan ben, non? Non podes ter nome de hazaña e ir quinto, home. Non pode ser. Claro, claro. Goles de 2 de Borja e un de Brian. Espectacular. Vamos a ver. Dous de Dende Borja. fora da área, un pepinazo de Oboslai aí. O Athletic vou dicir 2-1. 2-1. Moi ben. E os goles do Celta? Goles do Celta de Iago e de quen? Venga, dun que non mete case nunca. Moriba. Moriba. Moi ben. Venga. Perfecto, pois Claro. queda xa aí guardada a porra de Marta. E, bueno, tamén deira, Marta, que teñas unha boa noite. Chao, Marta. Aperta. Estou de acordo con que di Abraham, que a calidade de Mostovoy Ese é das será... mellores que se viu no Celta. Ese Con sería, diferencia. ese sería un debate moi interesante algún día. Un bico non a todos, gracias. Chao, Chao. Marta. Anda vindeira, Chao. Marta. Ese Chao. sería un debate moi interesante cando non haxa partido e outras cousas que comentar as nosas opinións sobre certos xogadores que para algúns son o mellor e outros pois o ven dun xeito un pouco máis matizado. Pero, bueno, desde logo, como futbolista, grandísimo. El Mostoval, que podemos llamar. Pero hai cousas que sí, hai cousas que que a min non me gustaron moito de Mostovoy, pero deixamos iso para o Mostovar cando Especial Mostovoy. para un especial Mostovoy cando toque iso. Bueno, pois xa que Marta non está, queda todavía puntuacións por parte de Martín e por parte de Joaquín. Moi sumario, eu vou repetir o teu, Antón, pero estou un pouco fastidiado porque no Big Wenger sabedes, o Fantasy Ideas, tiña a Williot dende fai como 4 meses, porque eu confío a tope con él, e xusto agora que me fai un partidazo, robanmo a primeira de cambio, en plan... Pero sempre confiei no rapaz. Non sei que pensades da trayectoria que pode ter, que é verdade que a xente lle critica porque non un rapaz tan intenso, pero, bueno, eu creo que en certos casos é unha virtude a parsimonia coa que é capaz de regatear a Courtois, por exemplo. Ten a virtud de aparecer onde fai falla. Parece completamente transparente no partido e de repente, pim pam. Gústame moito, chaval. Eu creo que... Sí, é un xogador de aparicións, Billiot. Xogador de aparicións. Non participa no xogo, non tal, pero ele, vamos, é un xogador que é moi Por eso interesante. le doy 1 y no le doy 5. Claro, pero bueno, pero estamos vendo no partido, Sí, sí. Que cifras sempre aporta, é verdade que non comezou tan ben, pero, bueno, mancouse e tal, a ver se segue aparecendo moito nos 11, porque eu creo que vainos moi ben. Que lle das un punto a Bilio? Un punto a Bilio do 5? No, eu 3 a Willo, tú a Radu e 5 a Borja. Porque é verdade que Borja fai un partido completísimo, aínda que non marcase... O único pero que non tivo ninguna tampouco, non? No, sí, non pero, bueno, o que lle facilitou o resto do equipo xogo é unha barbaridade. Pareceume que estivo bastante ben tamén Jutgla, e aínda que tampouco tivera así moito, fixo que lle pediu o Mister Masino, baixou, e conectou co equipo, pero, bueno, sí que o de Borja é outro nivel. Sí. De Jutgla teño que dicir que nun examen que eu fixen, da clase que estou a dar de Historia de España, pois que Cultura de España, había unha resposta de resposta múltiple, quen foi un dos grandes arquitectos en España. Por suposto, a resposta era Gaudí, pero había Gaudí, Miró, Dalí e Jutgla. Muy bien, Houbo 3 alumnos que pusieron Jutgla. Pues, Sí, a ver, arquitecto del fútbol. Arquitecto do fútbol será. Claro. Antón, cando Gaudí marca os goles que marcou contra o Osasuna, que fala. Claro, estoy así de darlle medio punto por respostar Jutgla. Pero, bueno, Joaquín. Sí, eu quero mencionar que non falamos moito de Carreira, que fixo un moi bo partido. Sí, efectivamente. Uf, Houbo xente no chat que falaba del. Sí, hai que falar de Carreira. Eu non descartaría que fose en algunha... Bueno, mínimo na prelista, pero se segue así, é que non sei se me gusta máis que Porro, é que me gusta moitísimo Carreira. É que Carreira, a ver, anulou a Vinicius por completo.
quero dicir, e que non é fácil, facer iso coa velocidade que ten, non? E realmente fixo un bo partido. Pois sí, eu que quería mencionar a carreira e logo, pois sí, é certo que Radu fixo un moi bo partido, moita seguridade, pero quero premiar, eu tiro para casa, entón vou darlle un puntiño a Starfelt. Tes que sacar a bandeira. Teño. Aí está. Un puntiño a Starfelt e logo vimos a ver. Moi bo partido de costas de Borja Iglesias, espectacular, o Panda, todos o amamos, pero un tío que marca un gol de taco no Bernabéu e que senta o mellor porteiro case da historia, non pode non levar 5 puntos. 5 puntos para Vilio, home, 5 puntos para Vilio de 3 para Borja. Estamos todos o que o fútbol está moi ben, o xogo posicional de Borja Iglesias, pero hai que marcar un gol de tacón, home, claro que sí. O digo unha bandeira de Suecia na man tamén, hai que decirlo. Pero bueno, pero ten razón. Eso es moi de Eurovisión lo que acabas de hacer, Joaquín. Billiot fixo algo que realmente non é nada sinxelo de facer. E bueno, entre os 5 e os 3 puntos, sen dúbida, ten que estar Billiot. Non só Gaudí morreu atropelado por un tranvía, senón que tamén Manuel de Castro, un dos clásicos da historia do Celta, dos históricos do Celta, morreu atropelado por un tren. Así que, bueno, non ia a 10 km por hora no caso de Manuel de Castro. Por certo, que é un libro moi interesante sobre Manuel de Castro, publicado en galego, recomendo, aínda que non lembro agora quen o escribiu, pero se vos interesa a historia do Celta, aí está ese libro. Bueno, pois hai moito que comentar sobre Boloña, non? Porque o Celta ten ese partido o xoves na casa, fronte ao Boloña, volta a Europa League, cando o Celta podería, pois gañando en Ludogorets, pois ter xa case a cousa finiquitada. E agora pois hai que xogar contra un equipo complicado porque é un equipo que está a facer unha tempada moi interesante no calcio italiano. Despois deste chute, como día Fernando antes, de adrenalina, que agardades dese partido? Porque os dous que veñen non van ser nada sinxelos. Imos brevemente a falar do Boloña, se vos parece. Hombre, yo espero un partido muy reñido y de hecho el resultado que voy a dar es de bastantes goles, pero muy reñido y muy igualado. Es decir, esto ya no va a ser la oportunidad que tuvimos contra Ludogorets, ya no va a ser lo del PAOK de Salónica, va a ser algo diferente. Acabo de echar un vistazo a la liga que está haciendo el Bolonia allí en Italia y lo que decía Marta, es verdad que en Europa League tampoco están demasiado bollantes, pero bueno, a mí la sensación de un equipo que en la Liga va quinto con los equipos con los que tiene que competir me da bastante respeto, con lo cual yo veo un partido muy equilibrado y luego ya comentaré el resultado. É difícil, é que é difícil falar sen ter nin idea de como xoga o Bolonia, pero eu creo que en principio é un equipo que ten máis nivel que o Celta. Que gañou a Copa de Italia, que me corrixan no chat, pero que gañou a Copa de Italia o ano pasado, un par de anos, cando xogaba este xogador que fichou polo Arsenal, o Calafiori Calafiori, que é un xogador de sección italiana moi interesante. Estou vendo que teñen a Ciro Immobile, goleador eterno, tamén un xogador así coñecido de outros equipos e tal, e parece que teñen, como dirían, unha escuadra bastante potente. Dependerá un pouco de pois eso, de se vemos a versión boa do Celta ou se vemos unha versión. Se vemos unha versión Zagreb do Celta, poderemos competir, gañar ou rascar puntos mínimo contra o Bolonia. Se vemos unha versión pois coa intensidade que saímos contra o Ludogorets, que dubido moito que sexa o caso, pasamos por enriba, físicamente e por calidade. Así que é complicado decir, pero son dos partidos interesantes que veñen. Eu, sí, a verdade é que contaba con gañar en Bulgaria, non se conseguiu. Estamos en boa situación na Europa League, pero sería auténticamente trascendental gañar o partido que ven. Claro, que unha situación moi complexa, porque eu supoño que pola cabeza de Claudio pasará o mesmo que pasou outra vez. Quero dicir, temos dous partidos importantes, este máis importante que o outro, porque o rival é de maior entidade. O Bolonia, pois, sobre o papel,
ten máis entidade do que tiña o Ludogorets, e logo temos o Atlético Bilbao en Balaídos o domingo. Entón, claro, son dous partidos que, son importantes para a nosa tranquilidade nas dúas competicións nas que estamos aí nesta semana, non? Entón, claro, temos equipo suficiente abondo, temos folcos abondos para ter dúas boas versións do Celta o xoves e o domingo. Eu penso que aí va a estar o kit da cuestión, non? Se conseguimos ter dúas boas versións nos dous partidos, é importante que as poñamos en riba da mesa. Se especulamos a ver se guardamos cousas para o partido do domingo e non sacamos o xoves, pois podemos pasalo mal, non? Eu penso que temos para os dous partidos se non facemos cousas un pouco extrañas, non? E sobre todo penso que temos para os dous partidos tendo en conta que o Celta gañou uns 3 puntos que non agardaba en Madrid, non? Claro. Entón, iso dende esa posición penso que os partidos, sobre todo o partido de Liga, pode... E sobre todo porque non, coa excepción do que lle pasou a Pablo Durán, non tivemos ninguna incidencia estrana en canto que non foi un partido de demasiada exigencia física, ni de lesións importantes, non? Entón, non chegamos demasiado mal cos nosos objetivos para encarar os dous partidos, penso con dúas boas versións do Celta, non? Tanto o xoves como o domingo. E de ter o que facer, que facelo agora. Quer dizer, penso que agora, neste momento, é o mellor momento para intentar ter eses dous partidos o máis amarrados posibles, non? Pregunta por aquí Xavi Celta se non falamos do sorteo de Copa. Contra o Albacete. Pois non falamos, pero como dicides, será Albacete. Eu penso un equipo máis asequible que outros que poderían ter caído, porque mesmo nese bombo había un primeira que non tocou, non? Entón, bueno, pois o Celta sigue adiante na Copa contra o Albacete. Teño notas da miña familia política que funlle preguntar e di que bueno, que porque leo do Racing, di que bueno, que o estadio moi ben, eso xa se sabe, que ten xogadores con bastante clase como Ricky, Agus Medina, que é coñecido no Celta, non? Sí. Morcillo, que sempre perigoso, as pone moi ben, pero que bueno, que a súa fichaxe estrela foi Vallejo. Así que bueno, a saber, creo que andan como a 13º na segunda división. Entón, bueno, para min, un equipo nun bo estadio, eu prefiro, a verdade, un que este en media tabua en segunda que un top de primeira ref ou de segunda, sinceramente. En un estadio pequeno. Pódese perder, claro que se pode perder, sí, claro. É máis un partido único, pero bueno, que en principio o destino... Está xogando Jesús Vallejo, está xogando. Sí. Pois imos coa porra, se vos parece. Algúns de vos ides estar no partido, Fernando, Jorge, tamén Antonio estará por ali. Antón, para incendiar un pouco e para terminar ya el tema de Williot, simplemente decir una realidad. El segundo gol de Williot se mete contra 9 jugadores. Venga, vamos con la porra. No, pero... Diso non celebrará ninguén nun ano, cando saia a imaxe. Yo digo cómo se consigue ese gol. Venga. Pero tamén é verdade que dos 9, 4 estaban na área rodeando aos dous xogadores. Entón, claro, tamén pasou polo medio. E 5 coas más non se onllos no medio campo. E que foi case que unha xogada de rugby, xa dicía antes, realmente ese gol. Bueno, un detalle, o pase, o no looking pass, como dicen ali en Estados Unidos, de Iago Aspas. Estilo Laudrup, claro, efectivamente. Eu vou dicir que contra o Boloña 1-1, así que non... Que raro, Antón! Non é unha cousa extraña, e o gol vai ser, neste caso, de Durán. Vou dicir Durán. Pero Durán igual está mancado, ¿no? Sí, está regular, tiene un hombro fastidiado. Sí. Houbera parte médico. ¿Quieres cambiar, Antón? Pois non vou cambiarlo, vou confiar en que estea para o partido. Nadie dice, pues venga, me decido yo. 2-2 contra el Bolonia.
O sea, decías Tiñas un gol tamén. partido de goles, pero empate, ¿no? Pero Empate, sí, empate. Esto va a ser más duro que los otros partidos que hemos tenido en casa. Hay que ir con todo. Hay que ir con todo. Sí, con todo hay que ir, pero yo... 4-2 contra yo quiero ganarla, quiero estar ahí en la porra, en la cabeza de la porra. Que no sé dónde estoy, por cierto, Antón, pero bueno, ya me lo dirás dónde estoy en la clasificación. Pero... No muy arriba, pero ahí está. No, ¿ves? Por eso pongo 2-2. Uno, gol de Jutlay y del Abdelawi, venga. Vamos. Muy bien. Jones, el Abdelawi. Jorge. Pois, veña, o mellor 4-2 non, pero 3-2 pode ser. Penso que pode ser un partido de goles. Noite grande, Sí, noite grande. Eu penso que vai ser unha noite grande, como as outras que tivemos. Penso que a precisamos. Pode ser un bo partido, un bo partido de fútbol. Entón, bueno, 3-2 pode estar ben, pode ser unha boa noite europea. 3 goles, de quen? 3 goles, pois penso que pode estar repartido, que vai marcar un Borja, outro Aspas e outro el Abdelawi. Vale. Borja, Aspas e Jones el Abdelawi. Pois ou Martín ou Joaquín. Se queres doulle eu, Joaquín. Conselache este... Pódese repetir o resultado, non hai problema. De feito, tiña tamén apuntado un 2-2 para o do Boloña. Vou dicir Hugo Álvarez, veña, Jutgla. Hugo, a verdade, gustoume moito en Copa, espero que o recuperemos para a causa. O Athletic pareceme que non está moi ben como visitante, vou poñerlle un 0, gol de Borja, que xa lle vai tocando. Pois non comezábamos aínda con el, pero xa que o tes, pois un 0. Gol de Borja e finalmente Joaquín. Firmamos, o resultado de Martín. Hombre, claro. Os dous. Sí. Pensamento moi positivo, sí, pero... Claro. Vamos, vou decir o partido... Non teño ni idea de que xoga o Boloña, pero vou esperar un catenacho histórico, o sea que vou decir un 0-0. 0-0, bueno. Fútbol... No, bueno, perdón, 1-0. 1-0, vale. Estáme vindo a mente un gol de Jones. De Jones al lado de la hora. Perfecto. Bueno, pois non estaría mal, por certo que antes non lembraba o nome do autor do libro sobre Manuel de Castro Handicap e Martín axudoume aquí por liña interna. Manuel de Castro Handicap, crónica dunha paixón, o escritor, o autor é Adrián Estévez Iglesias, a quen eu entrevistei na miña cale, así que é increíble que non lembrase isto, pero o libro está publicado por Escola Editorial Galaxia. Son cousas do directo que quedan totalmente en branco e non conseguía lembrar quen era, pero o libro está ben. Manuel de Castro Handicap, crónica dunha paixón, para coñecer un pouco a historia do Celta. Bueno, o partido fronte ao Atlético de Bilbao a min pareceme en principio máis duro que o partido fronte ao Boloña. Se tivese que elixir cal dos dous me parece máis difícil, eu falaría do partido fronte ao Atlético. Cales pensades que poden ser as chaves para que o Celta lle gañe a un equipo como o Atlético que xeralmente non se lle dá tan ben e que ademais é un equipo moi difícil de vencer? Y muy físico. Yo creo que el Atlético siempre le gana al Celta porque tiene gasolina hasta el minuto 95 o 100, si dura el partido hasta el 100, y el Celta ahí se desinfla, ¿no? Entonces yo creo que va a ser un partido más exigente en lo físico que en lo táctico. Y ya de por sí físicamente son más grandes que nosotros, como suele pasar con casi todos los equipos que vienen abalaídos. Entonces yo aquí veo otra vez un partido muy igualado y ya me adelanto y repito la misma porra que contra el Bolonia. 2-2. Celta 2, Athletic 2. Y van a marcar Mingueza y Pablo Durán. Mingueza. Bueno. Mingueza, Pablo Durán, que, segundo Fernando, pues estará preparado para o partido do Atlético. Para el domingo sí, para el jueves no, pero para el domingo sí. Pois eu penso que vamos a estar estancados un tempo longo nese partido nun empate a 1, pero que no último momento ímos marcar un 2-1 e vamos levar os tres puntos. De tacón ou non? De falta. Regateando o porteiro, entrando no balón, iso probablemente non, No, eso no. Pero
Pero sí, un 2-1. O mellor o primeiro pode ser, sí que vou decir que dos goles un pode marcar o Williot, o mellor nese estilo, e o 2-1 pode marcalo Brian Zaragoza. Bueno, pues estaría ben. Por certo, que Vinicius tentou un par de veces a mesma xogada de Brian, de recortar para dentro e tirar o segundo pau, e nin chegou a portería o disparo nas dúas ocasións. Non. Pois eu vou dicir, neste caso, fronte ao Athletic de Bilbao, vou dicir, pois non sei, non quero dicir empate porque é que o Celta ten que gañar algún partido na casa. En Liga, non gañou ainda ningún partido na casa en Liga. Este non é o máis fácil. Pero vou dicir, podería dicir 2-1, pero xa hai 2-1, entón vou dicir 2-0. 2-0 é realmente moi optimista, non? Porque viniendo de ti es moi optimista. Pero bueno, vou dicir Borja e vou dicir Aspas, porque eu penso que Aspas a xogar ese partido. É que este ano estamos a facer unha especie de media inglesa invertida. Estamos gañando os de fora e perdendo os da casa. E non ao revés. O ano pasado era a dinámica completamente oposta. Pero a mí conste que as sensacións estamos a un punto, creo que temos un punto máis que no mesmo momento da temporada pasada. Non me gusta tanto o equipo en sensacións en xogo, pero sí que parece que somos un equipo bastante fodido de gañarlle. Quero dicir, en solidez parece que estamos mellor e ainda que non gañemos, eu coido que podemos rascar perfectamente algo. 5 puntos na casa, 14 fora, é increíble, di Beretiño, e ten razón, porque 5 puntos na casa implica que non houbo, bueno, non tería por que implicar, pero neste caso implica que non houbo ninguna victoria. A ver se esta é a primeira fronte ao Athletic Club de Bilbao e di Cine Español que Ourense xoga na casa en Copa co Athletic Club. Joaquín. Se puntuásemos en casa como fora de casa, estaríamos en Champions. Pues sí, efectivamente. Imaginade. Ese nivel. Claro. Totalmente. Pero bueno, sí, eu quero dicir que o Athletic Club, ainda que gañou o anterior partido, o Athletic Club sí que é un equipo que coñezo moito mellor que o Bolonia, está frouxo. Está frouxo, non está ao nivel do ano pasado. Sí, de feito, está na clasificación, está como a nós, que o Celta con todo o que temos, que se non arrincamos na casa, que se estamos xogando mal, bla, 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 pois estamos cos mesmos puntos co Athletic. Vamos, estamos na mesma posición. Entón, pois, eu creo que podemos gañar. Quero ver como responde o equipo físicamente despois do partido do Bolonia. Así que vou decir... Va a haber rotaciones, casi 11. Seguro. Vou decir un empate tímido. Voy a ser un pouco Antón, voy a decir un 1. Bueno, alguén tiña que dicir un 1, non? Por suposto. Nalgún intre. Joaquín, quen marca? Gol de Iago. Iago Aspas. ¿Qué es ese? Penalti. Perdón, que dixen que o Athletic está por riba, que non contaba a victoria última. No, está por riba, sí. 20 puntos ten 4 máis. Sí, pero de todos modos tens razón no que dices. Este ano está bastante irregular. Hai partidos que teña que ganar que non gañou, partidos que gañou ou que empatou. Entón, bueno, non está, digamos, ao 100% como a tempada pasada. Pero... En os últimos 5 partidos, Athletic Club, vitoria, derrota, vitoria, pois agora toca derrota. Claro, é que irregular, por eso decía, ¿no? Pero, a ver, sobre o papel, pois ten tamén moita calidade. A mí preocúpame máis, evidentemente, que o Bolonia, ¿no? Pero tamén penso por iso, por esa irregularidade, ¿no? Por eses picos que está a ter, pois podemos o mellor pillalo nun dos picos baixos e que sexa bo para nós. Sabedes con que mesturei? Mesturei co Elche, que na miña cabeza o Elche estaba nunha... outro día acordeime de que o partido... ten un partido máis, bueno. O sea, que estaba... Sí, é certo, ten un partido máis o Athletic que xogou... Sabía que por ali andábamos. Contra Atlético ou... Contra o Madrid, o Real. Sí, Palmaron 0-3, sí. O sea, que tampouco foi un partido de moita axuda para eles, pero bueno... Sí, están un 4 puntos máis, pero tamén un partido máis. Que iso é moi inglés, o de que haxa equipos con diferentes números de partidos e tal, sobre todo nas divisións inferiores. Claro. Sabía que o Elche, na miña cabeza, o Elche era a revelación da Liga e tal, non sei que, pero levaran, en canto a xogo moi ben, pero en canto a resultados levan estancados esta xornada. Entón, era o equipo que eu sabía que estaba na miña cabeza por encima do Celta, pero en clasificación igual.
Pois non sei se tedes algún comentario final. Eu apunto isto do Mostobar, algún día haberá que facer ese Mostobar, ou non só falar de Mostobar, pero sí de algúns outros xogadores desa época sería interesante para os que os lembramos sobre o céspede. E, bueno, se non hai ningún comentario máis, o mellor tedes algo máis que engadir. O que... Pero bueno, alguén no chat, penso que foi Beretiño, mencionou antes unha serie titulada The Loudest Voice. É unha serie que sí, eu vin, é moi interesante porque é unha serie do ano, pois non sei se finais do 2010, 2019, 2020, que é unha serie que fala do ascenso da canle Fox News aquí nos Estados Unidos. Realmente é unha serie interesante. Eu vina xa hai tempo, agora estou buscando aquí algo de información, bueno, pues recomendo só ten 7 episodios e se a podedes atopar, pues é unha serie interesante. The Loudest Voice, a voz máis alta. Di Beretiño, Russell Crowe, efectivamente, Russell Crowe está nesa serie. E, bueno, con iso rematamos. Martín, moitas grazas por estar aí despois dunhas semanas sen participar e volta sempre que teñas oportunidade. Que va, gracias a vos, como sempre, por invitar. Espero que esta visita a Balaídos se salve con vitoria, porque tiña moitísimas ganas de voltar polo templo, a verdade. E nada, un aperta a todos e felices festas. Igualmente. Igualmente, que disfrutes do partido. Joaquín, tamén, como sempre, moitas grazas por estar aí dende Suecia. Bueno, como sempre digo, cando teñas a oportunidade, aquí estamos. Por suposto. Unha aperta para todos. Un placer falar do Celta, ademais, despois de gañar no Bernabéu. Así que bueno, esperemos que no próximo bar falemos de 2 victorias máis do equipo de Giralda. Di por aí, Beretiño, quedan 15 días, xa pareces caballero. Eu outro día estaba vendo o Thanksgiving Day Parade, este desfile do Día de Acción de Gracias. Eu pensaba, como é que non hai unha carroza aí das luces de Nadal de Vigo? Había carrozas de todo. Ideas. Que faltaba iso. Bueno, Tengo moitísimo medo de ir por Vigo, a verdade, que a xente está atrapada aí. É un parque turístico agora. Teño un bo amigo, Rafael Narbona, que a pasar por Vigo estes días. El quere ir, porque lle gusta moito Nadal, pero non sei eu se me gustaría con ese batiburrillo de xente que hai por aí, sobre todo no centro, pois non sei. Xa hai tempo que non vou no Nadal, pero bueno, algún Nadal será. Jorge, ti estarás aí seguramente no Nadal, e bueno, pois moitas grazas, como sempre, por participar no Bar Celeste e contribuir. Grazas a vos, sí, a verdade é que esta fin de semana xa foi a primeira fin de semana gorda de excesiva xente pola cidade, pero bueno, tamén é verdade que esta ano, además, vai coincidir, é a primeira vez que podo pedir, a ver se teño sorte, e me toca, por antigüedade ou por sorteo, pedín entradas para ir a ver o Oviedo Celta, porque coincide que vou a estar por ali neses días. Igual nos vemos, Jorge, que yo tamén voy. Pues sí, xogo o día 20 e xusto coincide que tiñamos pensado marchar para estar por ali uns días ese mesmo día e ímos facelo coincidir a ver se podemos ir a ver o partido ali. Yo ya pagué el anticipo ya, a ver si hay... Tamén, sí, pagamos o anticipo. A ver, creo que era hasta o mércores cando se podía pedir e a ver que pasa. Vale. Oviedo que non arranca na Liga, pero bueno. Non, pasa un pouco como os Wolves, ¿no? Este ano son firmes candidatos ao descenso. O xogo non é tan malo como a dos Wolves, pero sí que está... Non é tan malo. É verdade que eu penso que sí que o final se van poder salvar, pero non é como os Wolves. ¿Crees que voltará a Fer? Última pregunta antes de... Porque falábamos de tema de Borja que voltou e tal. En verdade que está saindo a Fabricio Romano, están pero Martín, filtrando como que estamos falando con...
Sí, sí, é que a ver, o clube xa está no mercado, quero dicir, eles xa din oficialmente que é un xogador que queren ceder no mes de xaneiro, me imagino que estarán pois escoitando oportunidades. Pero falamos de Fer López ou de Fer Rodríguez Estevez? De Fer López. Vale. Yo estoy siempre. Rodríguez está Claro. sempre disponible. Sí, siempre. Fernando, pois é o verdadeiro, grazas Jorge, e a tramindeira semana, e o Fernando é o verdadeiro viaxeiro celeste. Este año empecé... Traveling Celta, ¿no? Está moi arriba, Fer. Empecé fuerte este año. El primer viaje, 0-2 en el Bernabéu. Cuidado, Sí, me Tienes queda... que ir a Bulgaria, Fer. Tienes que ir a Bulgaria, No, engañamos contigo. esos me cuadraron mal, ¿ves? Vamos a esperar a cuando pasemos a las eliminatorias, que pasaremos. La semi. Pues ahí a lo mejor si hay un viaje cómodo igual lo hago, pero bueno, de momento en Liga voy planificando ahí poco a poco, la verdad. Fui porque era festivo el lunes y dije, venga, voy a aprovechar, pero fui a hacer turismo más que yo no esperaba ni la mitad de esto, pero bueno, mira, al final claro, salió. Voltaches cos 3 puntos, seguramente é sen dúbida o vindeiro partido, os vindeiros 2 partidos, as velos moito mellor que dende o 10º anfiteatro aí arriba no Bernabéu, sí. ¿No? Pero no se veía mal, que conste, que aunque estábamos muy arriba, se distinguía bien a los jugadores. Los distinguía mejor que Juan Carlos Rivero. Te lo puedo decir. Y estaba más alto. Nada, un saludo para todos. Un placer, como siempre, compartir aquí opinión y un saludo para nuestros seguidores en Instagram, YouTube, Facebook, Evox, Spotify. No, se me escapa alguna, a lo mejor. Sí. Algún máis haberá, e mesmo en plataformas que non existen, estamos aí tamén. Tamén estamos. Bueno, de todos os xeitos, tamén moitas grazas a todos e a todas por estar no chat. Houve un pico de máis de 40 e tantos ouvintes en directo. Evidentemente, iso non chega os 600, 700 mil que ás veces hai tenías que haber tirado, pero que tenías que haber tirado fan as cousas moi ben tamén, Alguén falaba de non se pode falar dun podcast noutro, sí que se pode, tenías que haber tirado fan un traballo magnífico, eu sempre envío dende aquí unha aperta para eles. Hai poligamia nisto dos podcasts, non? Quero dicir, tampouco é exclusivo, E cantos máis haya mellor. Eu penso que cantos máis haxa, mellor, porque iso quere dicir que o celtismo segue vivo nesta época de tecnoloxía. E penso que o celtismo está hoxe en día máis vivo ca nunca. Iso é unha boa nova. Pois rematamos cun berro celeste para axudar a este Celta nun calendario que non a ser sinxelo. Primeiro fronte ao Boloña e despois fronte ao Athletic Club de Bilbao. Preparados? Imos. Veña. Como sempre, di algo aí, Fernando, perdón, Joaquín, sí, preparado. Estaba dando unha entrada. Vale, a ver, preparado. Toma 2. Perdón, pero debo asistencia, veña, sen mirar. Veña. Como sempre, o de sempre. ¡Hala! Celta.